Temos un resultado que é un resultado que rompe con todos os teitos electorais do BNG e que nos sitúa como a esperanza de todas as persoas que creen que Galiza necesita máis. Acabamos de conseguir máis dun 31,5% dos votos Conseguimos seis escanos máis, situándonos en 25. Máis de 455.000 persoas nos votaron e gañamos as eleccións nalgúnha cidade tan importante como é Vigo. Somos, polo tanto, un BNG consolidado, fortalecido, con máis ganas e con máis empuxe que nunca para seguir defendendo a súa xente e a este país.